Bueno, o contido da comparecencia, os datos eran bastante previsibles. Era visto que a señora conselleira ia vir aquí a presumir da reducción do gasto, que desde logo non se debe só a lei 12/2010. A estas alturas xa non nos sorprende a actitude do goberno neste xeito de presumir habitualmente de recortes. E o digo porque non se nos explica que hai detrás destas cifras que se nos dan. Para empezar, eu teño a mesma dúbida que tiña a compañera do Benegade, que si a lei de racionalización do gasto farmacéutico 12/2010, que do que veñen a dar conta, nos di que na medida en que a situación o permita, se reinvistan os aforros derivados na mellora do sistema público de sanidade, especialmente na atención primaria. Vostede di que se aforraron 200 millóns de euros, pois querría saber en que centros de saúde vai vostede investir estes 200 millóns de euros. Hai algúns sitios que levan moitísimos anos agardando pola construcción do seu centro de saúde que xa lle prometeron en moitas ocasións e que nunca cumpliron o prometido. Por outra banda, dignos estudos recentes que o gasto de farmacia da administración na primaria disminuiu máis dun 17% no 2012, entendendo que este o ano que nos ocupa. Temos que lembrar que o lesivo Real Decreto 16/2012, que xa se nombrou aquí, entrou en vigor xa avanzado o 2012, e que o machetazo posterior que deu o goberno deixando de financiar 417 medicamentos habituais entrou prácticamente xa no outono. Polo que cabe pensar, con esta lógica, que o gasto sería todavía menor se se aplicasen estas medidas durante un ano completo. Así, a Consellería recoñeceu puntualmente baixadas da factura de ata un 38%, como é o caso do mes de novembro. E a onde quero chegar? Pois quero chegar que se aparentemente hai tanta disminución do gasto, con tamaña disminución do gasto, non se entende que, polo tanto, nos orzamentos de 2013 o gasto farmacéutico só baixe un 7,5%. A mí me gustaría saber en que van os cartos da diferencia. Queremos saber en que se gastan estes cartos, en que se van a gastar no vindeiro ano estes cartos públicos. Señora conselleira, vostede non me respostou cando lle preguntei isto xa nunha comisión, creo que foi na de Economía, cando falábamos dos orzamentos, e agardo que os sí, queremos saber cales son as previsións de aforro que hai para 2013 e cal é o motivo desta diferencia cos orzamentos. Quen se queda cos cartos ou a onde van a parar eses cartos? En que se inviste? E dicía que é unha actitude pouco responsable e presumir dos recortes sanitarios. Porque a baixada máis forte no gasto non se debe aos xenéricos cos que poderíamos estar de acordo. Os monopolios das multinacionais sabemos xa que son continuamente elementos sangrantes dos orzamentos dos sistemas públicos sanitarios de todo o mundo. Pero a baixada máis forte do gasto se debe a, como xa dixen, o repago farmacéutico e a retirada de medicacións do catálogo. Os datos que nos veñen a proporcionar esconden tamén detrás o gasto privado dos medicamentos, porque nos fala do gasto da administración, pero non nos fala que cos recortes aumenta o gasto privado. É evidente que ao instaurar un repago o gasto das persoas vai aumentar, porque teñen que pagar medicacións do seu peito. E, polo tanto, na realidade non é que baixe tanto gasto, os medicamentos non nos saen tan baratos, senón que temos que pagalos do peito das cidadás e dos cidadáns. Iso é o que están vostedes a presumir. Presumen, polo tanto, de recortes nun acto de crueldade con aqueles que non poden pagarse os tratamentos. Nun acto de cinismo político, cando sabemos que agora mesmo hai máis de 400.000 galegas e galegos no paro, cando sabemos que temos unhas pensións paupérrimas e que moitos fogares non entran nin un peso a final de mes. O que nos din é que, según os estudos, o gasto farmacéutico da administración baixou moito máis do que subiu o privado. E, polo tanto, cabe entender que sabemos que moitas das persoas non están a poder retirar os medicamentos por falta de cartos. É bastante obvio, baixa máis o gasto da administración do que sube o privado. Vostede, durante unha comisión, nun acto de cinismo, dixo que non lle constaba que houvese xente que non podía pagar as medicacións. E hoxe volta outra vez aquí,
sin traer eses datos da cantidade de receitas que non se están a retirar. Datos, por certo, facilmente recabables se ten en conta a receita electrónica da que vostede tanto se gana. Polo tanto, non sei de que presume, señora conselleira. Só se pode presumir neste caso de repartir miseria cos recortes, de repartir dor e de repartir fomento da enfermidade. Traer estes datos como a positivos, cando estamos a falar tamén de recortes e de repagos, é ata cruel. E se eu fora este goberno, sentiría vergoña de presumir deste tipo de datos. Vergoña porque masacran con recortes os nosos pensionistas, falan continuamente dos pacientes crónicos, con enfermidades crónicas, pero non di a capacidade adquisitiva que perderon con todos estes recortes. Vergoña por penalizar aqueles que non teñen ingresos. O mellor para vostedes 4 euros, 8 euros é unha cantía escasa. Para unha persoa pode significar comer ou non comer un día. Pero vostedes, eu penso que perderon xa a vergoña fai bastante tempo. Tanto é así que nun acto de crueldade sen límites, despois de todos estes recortes, decidiron todavía afondar máis e a Consellería retiraba a partir do 1º de maio 30 produtos sanitarios. Pero non calquera. Cámaras de inhalación pediátricas bastante empregadas por neniños, incluso recén nados. Ese é o dereito á vida que vostedes defenden. Dereitos á vida precaria, con sufrimento e sen saúde. Ese é o seu dereito á vida que tanto defenden neste Parlamento e no Parlamento do Estado. Retiraban tamén, como xa se dixo, os apósitos das traqueostomías. Eu me pregunto, era necesario? Van reducir tanto o déficit retirando estes apósitos? Non sei. Eu penso que xa que non teñen prácticamente, xa non vergoña, senón sensibilidade coa problemática destas persoas, porque o aforro é mínimo con esta medida. E coas ondas vesicais de baixa fricción, máis do mesmo. Retiraron neste caso 23 produtos destas ondas. Estas ondas, señorías, son as que empregan os lesionados medulares, a xente con problemas do aparello urinario que teñen que autosondarse para vaciar a súa vesícula. Saben que cada paquete destas sondas custa preto de 100 euros. Sabe que o máis probable é empregar cada mes 2 destes paquetes. Pensa vostede que isto non é unha medida cruel? Eu penso que sí. Pensan vostedes, señores do Partido Popular, que é ético facerlle pagar 200 euros o mes para poder orinar a persoas con pensións baixísimas? Pensan que esta xente vai poder prescindir da pensión para gastala en sondas? E que non van poder cambialas? Van ter infeccións, van ter úlceras e, ao final, van comprometer a súa saúde e incluso a súa vida. Eu dixen o outro día, este tipo de medidas é violencia institucional e aínda veñen a dar aquí estes datos presumindo delos. A presumir de datos que agochan detrás sufrimento e moita problemática na xente. Traspasaron xa vostedes a liña vermella do que é ético. Son vostedes quenes de mirar a outro lado e aplicar a gadaña que impón a catastróica. E sabemos ademais, que preparan novos recortes, porque o señor Rajoy xa advertiu do próximo repago nas medicacións da farmacia hospitalaria. Hasta aí chegan. Son vostedes os alumnos das medidas que tomaban en Inglaterra xa fai un par de décadas. Non teñen vostedes límites. De seguir así, o gasto farmacéutico finalmente baixará drásticamente, pero non porque sexa máis barato, senón porque as súas medidas, a súa violencia institucional rematará matando gran parte da xente enferma do noso país. Esa é a súa política austericida, no goberno do Estado e no goberno galego. A xente remexendo no lixo, inmigrantes sen sanidade, persoas que non poden xa pagarse a súa medicación. A violencia institucional deixa marcas, señorías, e estas son as marcas da marca España.